Bueno, pues aquí temos o adestrador Varela Bardanca. Creo que decidiu o arbitraxe lamentable, que lle perdona unha expulsión a Mariño por 2 veces, que hai unha entrada por detrás a un xogador noso na primeira parte que se vai nun contraataque clarísimo e non ten nin sanción siquiera, e despois un penalti incluso inexistente. Entón, eu penso que o Cerceda non necesita destas axudas para ganar na súa casa. É un equipo moi potente, con ritmo superior aos demais, e xa che digo, eu non podo facer ningunha valoración do partido, porque é un partido que a partir do minuto 45 non existe para nós. Bueno, tivemos un par de ocasións, efectivamente, unha que pegou no pau, outra nun córner se foi mano que se foi por arriba, do Fiuza, non sei. Non estábamos nós demasiado adiante tampouco, pero tamén estaba incómodo. Temos que seguir mellorando e non todos os rivales son do potencial do Cerceda aquí no seu campo, ademais, evidentemente. Perseguir o gol, que eu non teño moita sorte co gol, é unha tarefa pendente, pero bueno, hoxe sonríume o gol. Teño xente que me axuda no equipo, porque a veces deixome ir, pero bueno, a axuda deles, eu tamén intento facer as cousas ben para agradar a xente, agradar o entrenador, agradarvos a todos. Cercedense, e o balón que mete directamente arriba para a posición de Manu Barreiro. Aí está Josiño Souto, lanzamento, gol, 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 gol.